A 39ª edición de Fitur botou a andar hoxe. Os reis de España foron os encargados de inaugurar o evento acompañados da presidenta do Congreso dos Deputados. Ana Pastor aproveitou para visitar o stand de Galicia e coñecer algunhas das múltiples propostas que ofrece a nosa comunidade. Nesta primeira xornada de Fitur aquí en Madrid, Galicia presentouse como un destino completo e de máxima calidade. O enoturismo, a Ruta das Camelias ou as candidaturas a Patrimonio da Humanidade, entre as que se atopan as Illas Atlánticas, centraron as presentacións no stand galego. Outro dos pratos fortes, como non podía ser de outro xeito, foi o Xacobeo 2021. E que o Xacobeo presentase para a Xunta como gran elemento de dinamización cultural, social e económico daqui ao 2021. Estamos traballando en facer un Xacobeo participativo, en facer un Xacobeo sustentable, en facer un Xacobeo que en certa medida encha de orgullo a todos os galegos, pero que tamén teña unha repercusión económica directa na nosa vida. Galicia preséntase ademais como un destino que se renova e se especializa, sempre marcado por unha premisa, a calidade da nosa oferta. Non só traballamos pensando na cantidade de visitantes, senón sobre todo na calidade. E os últimos datos están nos a dar razón. Medramos moito en número de visitantes nos últimos anos, nos últimos 10 anos é unha historia de incremento anual, pero o que menos importa é a calidade. O turismo en Galicia innova na procura de novos perfis de público que se acheguen á nosa comunidade atraídos por novidosas experiencias. Ademais da Ruta Fenicia, pois tamén acaba de presentar o conselleiro o produto de paseando polas vidas dos cascos históricos e, por suposto, pois tamén o turismo de mergullo, que estamos con a GUAU, que é un proxecto europeo xunto con países de Inglaterra, así como de Portugal, onde podemos pois avistar cetáceos, turismo subacuático. Segundo explica a directora de Turismo, a natureza, o patrimonio e a nosa cultura son os piares para o turismo en Galicia. Todo isto sempre pensando nas inquedanzas daqueles que nos visitan.